veño aquí atraído polo cheiriño e polo fume, porque fan sinales de fume para que se vexe e venden de fora. Pero non é preciso, porque aí fora hai montada unha carpa tremendamente cargadiña de xente. Bueno, que tal? Que estades facendo aquí? Di que están cociñando. Cociñando, chinchilla e anguía. Pero isto ten unha pinta boísima. Isto é receta caseira. Hombre, por suposto. Teño que preguntar ao cociñeiro. O señor cociñeiro que topamos metido en fariña, non si? Señor. Si, señor, aquí na cociña, dando de freidura. Ti cando falan de fariña na televisión, ti penses xa directamente noutra cousa. No. Bueno, están traballando a un ritmo como se foran pajar. Vamos a ver, vos sodes da cofradía de pescadores, non si? Si. No, eu non, e ti? Si, somos da cofradía de pescadores. Si, son da cofradía de pescadores. Temos unha resposta afirmativa. Máis ou menos, canta ración estades servindo? Estades traballando? Si, ahora mismo si. Porque é o fuerte, ao mediodía sempre hai moito máis xente, entonces pois claro, estamos bastante apurados ahora mismo. Sí, non, xa vos vexo, de feito estou aquí molestando, incluso estorbando, non si? No, home, non. Ah, di en confianza, logo si... A xente ten moita presa, entonces pois intentamos alixerar o tema. Bueno, xa sabemos que a xente polo comer non poden esperar. Hola Rosa, como estás? Hola, moi ben, moi ben. Aquí vemos a Rosa xa metida en faena. Rosa, que se ponga aí a hablar, que tiene tiempo. Aí xa temos, xa collimos. Bueno, deixo vos que estades aquí a mil. Vale. Graciñas. Bueno, voume entrevistar a min. Que tal, como estás? Bueno, estou aquí preparando... Que é isto? É quisquilla. Estou preparando unha quisquilla aquí, fritindo-a, remenxo-a para que estea ben cocidinha, ben fritidinha. Isto é produto da casa, isto é boísimo, de arcade. Está riquísimo, deixo vos que teño que traballar e servir, de acordo? Hasta logo. Que estades preparando aquí? Que é iso da chinchilla? Quisquilla crocante, que ven sendo aquí, lo que estamos facendo aí o meu compañeiro. Un camarón pasado por unha fariña especial para rebozar, frita a alta temperatura para que quede crujiente. Eso comes enteiriño? Enteira, sí. E a anguía é daqui, estamos preparando o produto da terra. Produto daqui, da nosa ría, sí, que temos aquí ao ladiño noso. Pois xa, dentro da carpa da cofradía de pescadores, non si? O que temos é un pouquinho máis de variedade, máis aló da ostra. Sí, os produtos que traíamos, o que pescamos nosos mariñeiros. O ameixa, choco, quisquilla, anguía, que é o produto que temos aquí dentro da ría. Digo bolo por se estades na casa, aquí cheira. Isto é unha maravilla. Deixote que non se che pase o produto. Moitas gracias. A ver, rapaces, que levades aquí no menú? Mostra. Isto que é? Quisquilla esta. O camarón. O camaronciño rebozadinho para comer, pimba, como se foran palomitas. Pipas. Está bueno. Berberechiño. Almejas. Almejas a la marinera, por favor. Que eu, como sempre, o meto no arroz, xa non sei... Nada, almejas. Mira, yo los choquillos. Ay, mamá, esto es recende, ¿eh? Recende. ¿Sos desde aquí, de Soutomaior? Salvaterra. ¿De Salvaterra? Salvaterra. ¿Te vendes aquí a posta? Home, non. Esta é a xintiña que hai que cuidar. Os da casa tamén, pero os de fora. O 12 hai que ir a Sementeira, a la Cortans, Salvaterra. Home, non, si vamos é para traballar, ¿eh? Festa pouca. Para comer. Bueno, muller. Temos aquí a mostra real de que a xente venga a disfrutar desta festa da ostra de Soutomaior, de Arcade, dende fora. Vos de onde vindes? De Valencia. De Valencia, eh? Que tal estades pasando? Divino. Venís a propósito? Sí. Isto é maravilloso, isto ni que estuviera preparado. Conocéis ya el producto de antes ou lo...? Sí. Veníamos recomendado, eh. Ajá, recomendación. O que mellor funciona para unha festa sempre é o boca a boca. Bueno, temos Valencia, temos Barcelona, e tamén temos Alemania. Alemania? Dende... Venimos todos os anos, desde 6 anos aquí. O sea... A la fiesta de la ostra. Como me gusta esta muller. 6 anos vindo a festa da ostra a Arcade, dende Alemania. Desde Alemania. E ti é a única da parella que sabe falar algo de español, porque él nin papa, non? Él entiende mucho, un poquí... Bueno, entiende bastante, pero hablar nada. ¿Podes dicir que recomende para toda Alemania, en alemán, a festa da ostra que veñan os alemáns aquí? Para emitilo despois en... Tú canst... Sí. Yo se lo dijo a él. Vale. Tú canst un bisschen sprechen. Wie in Deutschland die Ostern hier ist, was mehr Deutschen hier hinkommen. Du,
genau. Ihr könnt mehr nach Akkar kommen. Die Austern schmecken sehr gut. Dicho que no puede falar moito, que está muy cheo. Él le ha dicho que todos los alemanes que vengan a Arcade, las ostras están muy ricas y que vengan, que pasen por aquí. Y ahora para la cámara de televisión. Ja, ja, die Austern schmecken sehr gut. Ihr möchtet mehr von Deutschland nach Jena, nach Arcade kommen, bitte. Muchas gracias. Nada. Pasado. Bueno, estamos con Rita Míguez, ela é a anterior patroa mayor y ahora mismo es mariscadora, presidenta da Asociación Nacional de Mulleres da Pesca. Bueno, ¿y qué tal se vive a festa agora xa desde un plano máis de público, non si? Sí, a verdade que sí, se vive ben. Miro desde outro punto de vista, disfrutas un poquinho máis, faz máis sociedade coa xente, lle preguntas que tal os pratos, cal máis lle gusta, cal no. Entonces, bueno, valoras desde outro para preparar para o ano que ven, decir os cambios que hai que facer ou demais. Oi, que ben fala esta rapaza. Entón, cal é a valoración que ti sacas da festa deste ano? Bueno, o tempo non nos acompañou moito, tanto a nós no mar o prato e a ostra, pero a valoración foi moi boa. É dicir, os pratos, de feito, nos acaban de comentar que a quisquilla xa se está rematando, a anguía vai polo mesmo camiño, é dicir que, bueno, non calculamos mal, e gracias que a xente colaborou e está aquí dando todo con nos. Pois non te estorbamos máis, deixámoste que sigas disfrutando a festa dende a grada, e pasou moi ben. Intentarei, no? E invito a todos que pasedes igual de min. Invitounos a Quisquilla. Vamos, Cuchi. Todos os anos, na carpa da cofradía, faise unha exposición fotográfica de distintos artistas locais. E hoxe estamos con un deles. Que ti eres? Son Abraham. Abraham, e é o autor de varias ou de algunhas das fotografías que vemos aquí? Sí, son o autor de todas as fotografías que están aquí. Ah, de todas! O sea, non é unha exposición colectiva, é monográfica. Sí, sí. É unha exposición que comezou no 2017, unha serie de fotografías que comecei no ano 2017. Nada, como podes ver, hai de todas as artes de marisqueo de aquí da zona. Dende mariscadoras da Pé, Naseiros, Trasmallos, un pouquinho de todo. Bueno, pois nada, felicitarte polo traballo, porque as fotografías son bárbaras, e que disfrutes da festa, que agora é o que estás. Vale, grazas. Pois pasa o ben, graciñas. Pois xa vedes o ben que está pasando a xente nesta festa da ostra. Todo o que vos puidemos contar con palabras está dito. Agora, o que tendes que facer é vir. Pero ao ano que ven, nos despedímonos ata a seguinte conexión ou ata o seguinte evento. E deixo vos porque teño reservado un plato de chinchilla para min. E non para Cuchi. Deica, ata outra!